Saudos, moi boas tardes. 5 adolescentes de entre 14 e 17 anos morreron nun incendio en Barcelona, nun rocho que se converteu para eles nunha trampa mortal. A principal hipótese agora mesmo é que estourou unha bombona de óxido nitroso, chamado gas da risa. Os seus amigos din que era habitual que se reuniran en rochos abandonados para inhalalo. 7 meses despois da entrada en prisión de Santos Cerdán, o Goberno comeza a tramitar as medidas contra a corrupción que anunciara Pedro Sánchez. Endurecen os requisitos de financiamento dos partidos e impiden que as empresas condenadas por corrupción poidan optar a contratos públicos ou recibir subvencións durante 20 anos. Aplausos para a Constitución máis lonxeva da historia de España. A Carta Magna de 1978 celebrou os seus 47 anos nunha cerimonia no Congreso presidida polos reis. O rei lembroulles que a do 78 é a Constitución máis durareira porque buscou a concordia. Alfonso Rueda anima os concellos a ceder solo para construir máis vivenda pública en Galicia. Xa o fixeron 16 municipios e o último deles foi o de Sanxenxo. Se non fixo nin a primeira, eu creo que é moito mellor decir as que podes facer, 6.000 hasta no 30, 4.000 en 4 anos. Referencia da Rueda ao presidente do Goberno. En Sanxenxo rescataron 2 buzos despois de que a barca na que ían embarrancara. Os homes andaban ao ourizo e puideron chegar nadando ata a costa. E reabre o AVE entre Madrid e Sevilla un mes despois da traxedia ferroviaria e faino con algunha incidencia. Un tren tivo que parar 12 minutos á altura de Adamuz por unha peza solta na catenaria. A DIF di que se tratou dunha falsa alarma. Día grande do Entroido na maioría de vilas e cidades galegas. No Telexornal Mediodía estaremos no Entroido urbano e no rural, como este de Manzaneda, na montaña de Ourense. Tras os folións, as máscaras, cos traxes, cos puchos cheos de cor, bailan unha danza casi hipnótica nun dos entroidos máis tradicionais da provincia. Nos deportes, ímonos fixar no Barça despois da derrota contra o Xirona, que o deixa 2 puntos do liderado. Golazo do excéltico Fran Beltrán despois dunha xogada moi polémica. Toda a atención está agora posta en Hansi Flick. O adestrador alemán amosouse moi amolado e nervioso. Era unha ocasión de remedar a desfeita do último encontro europeo, pero só serviu para afondar na ferida. Hoxe volvemos ter nubes no ceo e algunha que outra chuvieira en áreas sobre todo do oeste da Coruña e en boa parte de Pontevedra. Na costa, de novo, aviso ata as 9 da noite por mar combinado. E as temperaturas en apenas cambios. Un ano despois de que estoupara o primeiro caso de corrupción que afecta ao goberno de Pedro Sánchez, hoxe o Executivo aprobou no Consello de Ministros unha serie de medidas anticorrupción. Entre elas, endurécense as condicións de financiamento dos partidos políticos. María Cheda. Iso é, Marta Darriba, son medidas que xa foron anunciadas por Pedro Sánchez hai agora 7 meses, cando que fora secretario de organización do PSOE, Santos Cerdán, fora detido. E un ano despois do arresto de Koldo García chegan hoxe ao Consello de Ministros, pero en ningún caso se materializarán antes do verán. É un equipo de medidas, un paquete no que se inclúen, por exemplo, que os partidos deberán notificar ao Tribunal de Contas todas as súas donacións privadas de máis de 2.500 euros e introduce tamén cambios na contratación pública. Para o socio de goberno, para sumar, son medidas que chegan tarde, pero din máis vale tarde que nunca, pero os populares sentencian: esta non é a solución porque a corrupción é a que está instalada no Executivo. Pedro Sánchez prometeu este paquete no verán tras ingresar en prisión o ex número 3 do PSOE, Santos Cerdán.
A lei recolle 85 iniciativas. Por exemplo, as empresas condenadas por corrupción figurarán nun rexistro e non poderán recibir contratos públicos nin subvencións durante 20 anos. Os partidos políticos terán que someter as súas contas a auditorías externas e deberán publicar todas as doazóns que reciban a partir de 2.500 euros. Ademais, crearase unha axencia independente de loita contra a corrupción. Yo creo que es unánime, que todo el mundo piensa que tiene que existir un organismo independiente. A número 2 do Goberno é optimista, cree que a proposta contará co apoio da maioría do Congreso. Que estará antes de que se agote la legislatura, a pesar de que los tiempos son bastante recortados. Aos socios xa lles tardaba. Nunca es tarde si la dicha es buena. Vayamos a pelear contra la corrupción con uñas y dientes y con todo lo que tenemos, porque yo creo que nos jugamos mucho. E pro PP trátase dun exercicio de cinismo de Pedro Sánchez. El presidente del gobierno no es un damnificado de la corrupción de su alrededor, no. Es un encubridor, es un cómplice o un colaborador. O Goberno espera que empece a tramitarse nas Cortes en setembro. As medidas, María, apróbanse o día no que el Español publica que Pedro Sánchez e a súa muller tiñan montada unha rede de influencias. Sí, son unhas informacións que iremos coñecendo de arriba ao longo destes vindeiros días, pero que basicamente veñen a probar, a confirmar que Pedro Sánchez e Begoña Gómez exerceron influencias e relacións con todas esas institucións e con diferentes empresas como Air Europa. Ademais, tamén recollen a presión que o presidente do goberno exerceu sobre o ministro de Transportes cando os donos de Air Europa non estaban cumplindo co prometido. Chama especialmente a atención que ademais se empregaban nomes en clave. Deus para referirse a Pedro Sánchez e tamén José para referirse a José Luis Ábalos, o ministro de Transportes. A Fiscalía bloquea cun recurso a posta en semiliberdade do etarra Asier Arzallus, alias Santi, condenado polo asasinato do xornalista López Lacalle. O goberno vasco utilizou as súas competencias penitenciarias para concederlle o terceiro grao, que agora queda en suspenso hasta que a xustiza resolva. Tamén están sendo polémicos os permisos do que fora xefe da ETA, Cherokee. A Fiscalía di que non ten coñecemento dunhas saídas de prisión porque o goberno vasco non llas comunicou. O debate sobre o uso do burka chega esta tarde ao Congreso. Vox e o PP van votar a favor de prohibir nos espazos públicos tanto esa prenda como o niqab, que tamén tapa toda a cara, menos os ollos da muller. Junts está a favor da prohibición, pero di que vai presentar unha iniciativa propia para non votar con Vox. A iniciativa non vai saír adiante a desta tarde porque necesitaría de maioría cualificada, pero sí abre en España un debate que xa se produciu noutros países europeos. De feito, en nove países europeos xa se vetou o uso na rúa dese chamado velo integral, o que só permite ver os ollos da muller. O primeiro país foi Francia, hai xa 15 anos, despois sumáronse Bélxica, Austria, Dinamarca, Suíza, tamén Países Baixos, Alemanha, Bulgaria e Portugal, o país veciño. Ata alí imos para coñecer cales son as normas ao respecto do uso destas dúas prendas. Brais. O Parlamento portugués aprobou pasado outubro unha proposta de lei da formación extremista chega e baseada na legislación francesa, malia que non especifica prendas de roupas, si proíbe no xeral cubrir o rostro en lugares públicos, o que afectaría tamén a eventos deportivos ou a manifestacións, pero que exclúe avións, consulados, embaixadas ou lugares de culto nos que sí se podería usar. O texto tamén propón multas de entre 200 e 4.000 euros por incumprimento, pero como aínda está en tramitación, podería sufrir alteracións. A Constitución do 78 é xa a máis lonxeva da historia de España. As formacións nacionalistas e mesmo algúns deputados de Sumar plantaron os seus reis na celebración do Congreso. La mejor manera de conmemorar la Constitución es cumplirla. Con 47 anos, 2 meses e 13 días de vixencia, a Constitución de 1978 será desde mañá a máis lonxeva da nosa historia. Don Filipe e dona Leticia presidiron a efeméride no Congreso, un acto para lembrar a vontade do pobo español que imperou durante o debate constitucional, a clave da súa pervivencia. Lo que hoy celebramos es su legitimidad de origen, la voluntad del pueblo español libremente expresada en las urnas. Esa credencial democrática es la clave de su duración
Sen presenza do rei Xoán Carlos, o acto contou coa participación de autoridades como o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, a do Congreso e o do Senado. Como líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, nunha celebración a que non se quixeron sumar algúns dos socios de investidura como Esquerra, Junts, Bildu, PNV e BNG. Podemos acudiu un sinal de protesta e dentro de Sumar houbo ausencias como a de Compromís. Para nosotros a esta Constitución le sobra la corona, le sobra la monarquía. Vamos a ir al acto a recordarle a la Casa Real y también a la Presidencia del Congreso que no sabemos qué están celebrando porque la Constitución española no se cumple. Tralo acto, os reis visitaron unha exposición conmemorativa no propio Congreso. Pedro Sánchez e Felipe González reencontráronse hoxe na Cámara Baixa despois das últimas críticas do expresidente ao actual. González insistiu en que votará en branco nas próximas eleccións xerais. Sánchez ía detrás dos reis, González estaba cos pais da Constitución. O saúdo foi protocolario, sen máis. A entrada do Congreso, o expresidente reafirmou que votará en branco nas eleccións xerais. Hace muchos años que lo dije, pero hace mucho tiempo. No muchos años, porque el 23 voté la oferta que se hizo, otra cosa es lo que se cumplió. As críticas de González a Sánchez están a provocar unha rotura entre as distintas xeracións de socialistas. Foi o ministro Ángel Víctor Torres o máis rotundo na defensa de Pedro Sánchez. Cuando tú ves a tu líder de tu partido fajándose con un rival y quieres que pierda el líder de tu partido, piensa que haces tú en ese partido, ¿no? Solo se Rubalcaba, ¿no? Un conflicto interxeracional no que tamén participa Emiliano García Paje. Por lo que conozco de Felipe González, es de las personas que más quiere al Partido Socialista y por tanto la que más sufre quizás con lo que él no es capaz de entender que está pasando ahora mismo en el Partido Socialista, ¿no? Avanza a construción de vivenda pública en Galicia co obxectivo de chegar a 10.000 en 2030. O presidente Rueda estaba esta mañá en Sanxenxo e dende alí animou os concellos a ceder solo para novas edificacións. Estes terreos no lugar de Noalla son os que o Concello de Sanxenxo cedeu á Xunta para levantar 25 novas vivendas públicas, nas que o Goberno galego vai investir 7 millóns de euros. Como hai falta de vivenda en Sanxenxo, a ver se rompemos aquel bulo que hai de que a xente marcha de Sanxenxo a vivir a outros concellos limítrofes porque aquí non hai vivenda asequible. Alfonso Rueda destaca a importancia da colaboración entre administracións para chegar ás 10.000 vivendas públicas no 2030. Si non están rematadas a final do 27, estarán a punto de rematarse e no 28 daremos unha alegría a 25 familias en estas e espero que xa a outras familias en outras que estou seguro que durante estes meses que temos deste ano, os primeiros meses, chegaremos a máis acordos. As vivendas que se construan aquí van primar o uso da madeira. O Goberno limita o acceso ao bono social eléctrico e retírallo ás familias numerosas coa renda alta. Ata agora todas tiñan dereito, con independencia dos seus ingresos. Coa reforma, o bono sempre estará ligado á renda familiar. Este texto persigue garantizar el acceso universal, asequible y sostenible a la energía, como un derecho básico, además de condición necesaria para una vida digna. Se teñen unha cita médica esta semana, teñan moi en conta que se pode ver afectada porque hai folga de médicos. Hoxe é a segunda xornada de paro en toda España. Os facultativos pídenlle ao Ministerio de Sanidade que sente negociar para evitar que haxa unha semana de folga cada mes de aquí a xuño. Es lo que le vamos a deber a esta ministra y a este ministerio, sin duda, que dado el grado de agresión que ha hecho contra la profesión, ha conseguido unir a todas las diferentes sensibilidades y remamos todos a una. Un sector que ofrece boas perspectivas profesionais é o da industria naval. Exportamos 9 de cada 10 barcos construídos en Galicia, pero falta man de obra especializada. Probablemente hoxe en día, só para a industria naval marítima e portuaria, precisaríamos alrededor de 5.500 traballadores para os próximos 5 anos. Só na área de Ferrol se están precisando uns 4.000 traballadores para os próximos anos.
No sector pesqueiro a satisfacción entre os galegos que van poder seguir pescando anguía como ata agora. 6 comunidades, entre elas a nosa, tumbaron a proposta do Ministerio para a Transición Ecolóxica que quería prohibir as capturas e declarar a anguía europea e tamén o meixón como especies en perigo de extinción. É unha iniciativa baseada en datos científicos rigurosos, unha iniciativa que non ten en conta o impacto socioeconómico, tampouco ten en conta toda a normativa pesqueira que regula esta pesquería, unha pesquería que se realiza de forma sostible e de forma totalmente responsable polo noso sector. AENA aproba hoxe un investimento de 13.000 millóns de euros para ampliar e modernizar os aeroportos españois e o plan estratégico entre 2027 e 2031 e destaca que os investimentos levan 2 décadas conxeladas o que lle permite tamén manter tarifas aeroportuarias. Agora as aerolíneas pídenlle que non suba as taxas ante o auxe do tráfico aéreo. Un mes despois do accidente, os trens volveron hoxe pasar por Adamuz, en Córdoba. A liña entre Madrid e Andalucía abriu de novo tras as obras de reparación que se atrasaron algo polo mal tempo. A maioría das viaxes recuperan a normalidade con algunha que outra incidencia. Chega o tren que levabamos un mes esperando. Os convois volveron pasar hoxe por Adamuz, con pesar e moi a modo. Pero no resto da liña, xa con normalidade. A vía entre Madrid e Andalucía quedou reparada e a viaxe pode facerse de novo sen cortes. Sin problema, el tren perfecto. No había baches como otras veces que se notaba el típico perfecto. Va a tardar un tiempo en olvidarse de todo esto, pero al final la gente se acabará acostumbrando a la rutina y se acabará olvidando como todo. Hoxe, con todo, houbo un pequeno susto precisamente en Adamuz. Un tren parou ali 12 minutos ao ver unha peza na vía que parecía estar solta. O Adif di que foi unha falsa alarma. Esto es como cuando ocurren los accidentes de aviones, o sea, ha pasado una vez, vamos, que ha sido una desgracia muy grande, pero que hay accidentes de tráfico hay muchísimos más. Un poquito de escalofrío porque la sensación se te queda siempre, ¿no?, en el cuerpo de lo que ha pasado, pero a ver, tenemos que continuar, ¿no? Pero a traxedia aumentou a prudencia e arestora hai limitacións de velocidade por toda España, 200 en Cataluña e tamén algunha en Galicia. Aquí o Adif mantén restriccións en varios puntos por precaución ante o estado do terreo tras os temporais. As limitacións son habituais cada inverno, pero este ano están marcando máis. Un incendio nun túnel obriga a interromper a circulación ferroviaria entre León e Monforte. O corte afecta os trens que enlazan Galicia con Ponferrada e León e tamén algúns servizos a Ourense. E no tramo entre Monforte e Montefurado. A esta estación tivo que retroceder o convoi que facía o percorrido entre Ponferrada e Ourense. Os viaxeiros están nestes momentos a ser trasladados en autobús. Sofocado o incendio, a vía non se reabrirá ata que evalúen se hai danos na infraestructura. Estamos esperando un microbús porque non hai trenes. Es un pouco problemático en estos pueblos pequeñitos que dependemos solo o de un autobús o del tren. Y pues lo importante es para trabajar, ¿no? Nos afecta un poco más que nada por ese sector. Son viaxeiros con destino Padrón, Pontecesures ou Catoira. Levan dende o 5 de febreiro sen tren. A liña quedou suspendida polos riscos do mal tempo e aos pasaxeiros tócalles facer ese itinerario en bus. Andrea. Sí, esta é a situación dos usuarios que empregan o rexional entre Santiago e Vilagarcía. Levan máis de 10 días sen servizo de tren o que lle afecta ás paradas de Catoira, Padrón e Pontecesures. Renfe ofrece como alternativa un servizo por estrada mediante autobuses con saída dende Santiago de Compostela para os usuarios perxudicados. As incidencias estarían relacionadas cos últimos temporais e co mantemento das infraestruturas. Os usuarios reclaman solución e denuncian atrasos e a incomodidade dos transbordos. En Catoira algún chegaba despistado collelo tren. Tampouco collín o billete, tiña pensado collelo no tren, entonces pois tampouco sei. Pero os que xa tiñan billete sabían que o tren non ia chegar. Me avisaron por mensaje hace un rato y el correo electrónico lo acabo de leer ahora también, que viene un autobús a recogernos. Dende o día 5 o tren non pasa por Catoira, Pontecesures nin Padrón. Renfe suspendeu o servizo polo mal tempo. Explican que en previsión de risco de inundacións, desprendementos ou caída de obxectos ás vías. Vías que, segundo a Adif, están en perfectas condicións para circular sen incidencias nese treito.
O caso é que os que teñan orixe ou destino nestas 3 paradas entre Santiago e Vilagarcía fan o traxecto en bus. Vigo, Vilagarcía en tren, ven e Vilagarcía xa nos recolleron ali para traernos en coche para aquí. Pois andamos así cos microbuses e demais, pero bueno, sigo sendo unha estación que funciona moi ben. Esperamos que non peche. Porque din que a liña daba servizo a estas 3 poboacións, pero tamén a toda a comarca da Barbanza. E agora o servizo coxea, sobre todo pros viaxeiros frecuentes, porque o traxecto por estrada tarda máis e acumulan atrasos. A pesar de que hay los buses, no es fijo, el horario no siempre es el mismo, demora, entonces tiene que salir incluso más temprano. No sabemos exactamente a qué hora llega. Y pues lo importante es para trabajar, ¿no? Os rexionais que antes paraban nestas estacións seguen dando servizo polas vías de altas prestacións en paradas entre Santiago e Vilagarcía. Renfe ainda non dá prazos para restablecer o tráfico intermedio por aquí. A preocupación polos desbordamentos dos ríos concentrouse nas últimas horas na comarca de Ferrolterra. Hoxe está todo xa moito máis tranquilo, pero eles seguen pendentes de posibles crecidas, Mariola. Si aquí en Neda os veciños respiran hoxe moito máis tranquilos. A chuvia deu unha pequena tregua e a situación non ten nada que ver coa das últimas horas. Como exemplo, a imaxe deste prado. Todo isto era onte unha auténtica lagoa. Hoxe os ríos volveron ao seu cauce. Con todo, a auga entrou nalgunhas vivendas. Hoxe toca avaliar os danos. La otra entró por completo también, toda la madera, todo eso sí se mojó, pero bueno, gracias a Dios no hay daño personal. Toca botar contas. Araceli respira tranquila despois dunhas horas complicadas en que chegou a temer pola súa casa. Bastante miedo ayer, porque ese río se desbordó por completo. Como Araceli, tamén Nelson pasou unhas horas complicadas. Levanté por la mañana temprano, me había desvelado y vi que estaba entrando un poco de agua y ya fue a abrir la puerta y ver que estaba todo inundado, se había desbordado el río. Y nada, y ahí pues a trincherarme dentro de casa, a tratar que el agua no entrara, sacar agua. Coa axuda dos veciños foi levantando barreiras para evitar que a auga anegase a vivenda. Hoxe fai reconto dos danos. He perdido la vitrocerámica, he perdido el lavavajillas también y bueno, la nevera de momento aguanta, hace algún sonido un poco raro, pero esperemos que aguante. E que foron moitas horas en deixar de chover na comarca de Ferrol. Foi terrible, sí, foron prácticamente 24 horas continuas en riba da auga, que levamos mes e medio soportando esa cantidad de chuvias. En Ferrolterra preocupa agora a situación dos ríos Cádabo en Fene e o Xubia en San Sadurniño, os dous en nivel laranxa. Tamén as cuncas do Ebro e do Douro seguen en alerta. En Castela e León hai 8 concellos en risco vermello e en Zaragoza creen que o día máis crítico vai ser o xoves. En Andalucía, onde tamén nos fixamos, os últimos desaloxados van xa volvendo a casa. Despois de 10 días de desaloxo, Grazalema deixa de ser un lugar fantasma. Os veciños van retornando emocionados e impacientes por ver ata que punto quedaron afectadas as súas casas. Ya estamos de vuelta en casa. Parecía mentira, pero bueno, hemos llegado. Ya está. Ha sido muy duro, ¿eh? Yo pensaba que iba a ser muchísimo peor y iba a estar todo mucho peor, pero dentro de lo que cabe está bien. Y chapó por Ronda porque ha sido maravilloso. Se han portado con nosotros. Chapó. A alegría ainda non é total porque os veciños da parte baixa, uns 200, terán que agardar a que os informes técnicos confirmen que o acuífero sobre o que se asentan xa non supón un perigo. Y nos vamos a ubicar en la casa de mi hermano y de mi madre y ya está, unos días más esperemos y ya volveremos. Os que tamén terán que agardar para volver á normalidade son os veciños das ribeiras dos ríos da metade norte da península, por mor do desxeo. O Douro segue en nivel de aviso vermello en 8 concellos de Soria, Burgos, Valladolid e Zamora. En a cunca do Ebro tamén están en preaviso, porque contan que o nivel do río vai seguir subindo ata o xoves, por culpa de Pedro, a nova borrasca de alto impacto que traerá máis neve ás serras do norte. Y todo esto ya se preveía que con el deshielo, al subir las temperaturas, iban a haber crecidas, ¿no? El jueves por la tarde es cuando se prevé llegar al máximo el caudal, pero todavía nos quedamos lejos de una alerta roja. En Francia, o paso do tren de borrascas tamén deixa solagamentos. Levan 30 días seguidos con avisos de nivel laranxa e vermello. Ademais, morreron 5 persoas a consecuencia da borrasca. Fálase xa dunha situación nunca vista, só hai que ver as imaxes, especialmente no sur do país.
O exceso de auga doce suma novas vítimas pro sector marisqueiro, as navallas da ría da Arousa. Os mergulladores falan dunha catástrofe peor ca do 2023, con milleiros de navallas mortas nos fondos da illa e Vilanova. Catástrofe, hecatombe, desastre. Os mergulladores da illa da Arousa quedan sen palabras para describir o que están atopando nos fondos da ría. Un cemiterio de navallas mortas por culpa da baixa salinidade da auga. Pois sí, ayer confirmamos a hecatombe e sacamos 240 kilos de navalla e ameixa morte, é dicir, nunca nos pasou tal, ni no ano 23, que foi un ano bastante grave, xa sabes que hubo moitas cofradías paralizadas debido ás intensas chuvias e a baixa salinidade que tuvemos na auga. Eu creo que este ano vai a ser bastante peor. Moi preto, no porto de Vilanova, os mergulladores nos convidan a probar a auga para que nos fagamos a idea do doce que está, tanto na superficie como no fondo. Nos baixábamos abaixo, quitábamos o tubo, probábamos e efectivamente estaba agua dulce a 4 metros de altura. É dicir, xa non sabíamos que isto iba a pasar. Culpan os temporais da baixa salinidade, pero aquí tamén hai quen sospeita da apertura de encoros. Ás 8:20 algo da mañán daba 20, ás 10 casi e media daba 0,067. O sea, agua dulce 1, daba menos de 1. Hombre, que desconfiamos que en 2 horas que baixa a salinidade tanto. Hai xente que xa desconfía que lle abriron tamén aos encoros. O vento que sopra tampouco axuda nesta zona a retirar a auga doce dos bancos, que non só está a matar a navalla, senón tamén as anémonas, os poliquetos e as algas, os chamados recursos específicos dos que viven os submarinistas. Está todo morto, navalla, que longueirón, non hai algas, o sea, agora este ano que xa non é solo marisqueo, este ano é moito peor que o 23. E agora mesmo o noso sector está prácticamente ao punto crítico, casi che vou dicir, somos 9 buzos que con distintas artes e ahora mismo xa hai 4 buzos que xa buscaron alternativas en terra, cando éramos un recurso que, que mantías un ano. Malia que o tempo cambie, din, a recuperación do recurso pode levar anos despois dun golpe así. A espera de que o sector se reúna para avaliar os danos, agardan que as poucas navallas que quedan sobrevivan ao que resta de inverno. Hoxe queremos lembrar un caso que conmocionou non só Francia, senón tamén o mundo, o caso de Gisèle Pelicot. Durante case unha década foi drogada sen o seu coñecemento polo seu propio marido, Dominique Pelicot, que facilitou que outros homes abusasen dela mentres permanecía inconsciente. Cumpre unha pena de 20 anos de prisión xunto con outros implicados. A propia Gisèle renunciou ao seu dereito ao anonimato e decidiu facer público o seu testemunho en forma de libro, Mar. Pois así é un dos casos máis arrepiantes das últimas décadas, contada pola súa protagonista, a historia de Gisèle Pelicot, que foi víctima de violación polo seu marido e outros 50 homes durante máis dunha década, drogada sen o seu consentimento. Un caso que conmocionou a sociedade, marcou un antes e un despois na conversa pública sobre violencia sexual, consentimento, responsabilidade colectiva. Pelicot reflexiona sobre a súa vida e a decisión de que o xuízo que abordou o caso máis mediático do século XXI fora retransmitido en directo. Acompáñanos Urso Patiño de Librouro. Que tal? Boas tardes. Que interese está suscitando esta historia, este relato no lector? A historia contada en primeira persoa por Gisèle Pelicot dun caso tan estremecedor, arrepiante e vergoñento como este desperta un debate social e un interese evidente. En calquera sociedade estas cuestións doen moito, que o conte alguén en primeira persoa coa dignidade e a valentía de Gisèle e de agradecer. Pois moitas grazas. A saben, dende hoxe o relato, a historia de Gisèle Pelicot é Memoria Escrita. 5 adolescentes morreron no incendio nun rocho dun edificio de Manlleu. As primeiras hipóteses apuntan que ese incendio se produciu estourar unha bomba con óxido nitroso, chamado gas da risa. Os amigos das vítimas confirman que ían ali a inhalalo. 5 persoas morreron e 4 máis quedaron feridas leves no incendio rexistrado a últimas horas deste luns nun edificio de vivendas da localidade barcelonesa de Manlleu. As vítimas son rapaces e estáse a espera de identificar os cadáveres para coñecer as idades, pero algúns deles poderían ser menores de idade. Yo por lo que he escuchado que se encontraban aquí, que eran chavales jóvenes que se juntaban aquí. ¿Las edades? Entre 3 y 18.
Todo eran unos críos. O lume orixinouse nun dos rochos situados na terraza do bloque de 6 plantas de altura. As persoas que estaban dentro non puideron sair a tempo por causas que se investigan. A mí me dijeron que iban a venir aquí a fumar un poco y de esto, pero no sabía que tampoco iban a venir con la bombona. Estaban con la bombona esa de helio y se ve que le cayó una ceniza o una llama así, la bombona explotó. 13 dotacións de bombeiros participaron na extinción do lume que se completou en menos de media hora. Os 4 feridos recibiron atención sanitaria no mesmo lugar do incendio. O arquitecto municipal visitou este martes o edificio e asegurou que a estrutura non sufriu danos. De foc, jo crec que n'hi va haver molt poc. Hi havia molt fum i poc foc, molt poca cosa cremada. O alcalde de Manlleu anunciou que o Concello decreta 3 días de loito oficial e convocou un minuto de silencio ás 7 da tarde fronte ao consistorio local. Hai preocupación en Barbadás tras un novo incendio que todo apunta que foi provocado. Desta volta ardeu de noite unha casa deshabitada. O modus operandi é o mesmo de outras veces. Queiman un colector do lixo para distraer os bombeiros e logo prenden noutro lugar. Os veciños din estar fartos da situación e desamparados ante unha situación que se repite constantemente. Todo apunta a unha xente moi conflictiva que vive na zona e que manteñen en vilo a todo o resto da veciñanza. 2 mariñeiros levaron un tremendo susto esta mañá na ría de Pontevedra. Eles lograron alcanzar a costa nadando, pero iso sí, despois de que a súa embarcación embarrancase en Sanxenxo. Sabela, como están? Pois eles están perfectamente. Marta teñen 45, 52 anos, son do Grove, andaban o ourizo cando presuntamente o máis probable que un golpe de mar lle deu a volta a súa lancha. Eles caeron ao mar e tiveron que nadar uns 60 metros aproximadamente para chegar á praia de Nanín. A súa embarcación xa é outra cousa como quedou, imos velo, está literalmente batendo contra as rochas desde hai unhas 4 horas. Está aquí arriba. A parte de abaixo, polo que imos vendo que vai saindo a superficie, debe estar prácticamente esnaquizada, pero sí que percibimos que a base da parte baixa da embarcación de momento estaría prácticamente intacta. O motor sí que non. O motor está batendo contra as rochas de maneira repetida. Hai que dicir que é unha zona de moi difícil acceso e por iso non foi recuperada esta embarcación. O Tritón, dicimos, duns 5 metros e medio de eslora, que acabou aquí en Punta Areas. Estamos a uns 2 kilómetros de Sanxenxo. Todo pasou diante desta vivenda na que estamos. Estamos na terraza dunha casa. Nesta casa tamén acaban de recuperar parte do material que levaba dentro esa embarcación. Unha bolla do Tritón e tamén roupas de auga que había no interior da lancha. Dicimos, os 2 tripulantes saíron polo seu pé, ou digamos, nadando por esta costa e percorreron todo isto salvando as rochas desta parte de Punta Areas, acabaron saindo pola praia de Nanín. Iso sí, interviñeron os servizos de emerxencia, a lancha de salvamento, pero insistimos, os 2 tripulantes están en perfectas condicións e aquí os veciños desta casa esperan que veñan a por a súa roupa de augas e por outras pertenzas que tamén quedaron na outra praia, na praia de Areas. Foi o mar, unha ola de mar, porque unhas olas horribles. Eu xa cando vin a isa, dixen, oh, Dios mío, este barco como pode andar aquí? Pois anduvo aí e ao momento xa, no momento que senti gritar, mirín, e dixen, oh, e chamín polos obreros e dixen yo. E xa saliron, chamaron a protección e viñeron, e despois veu un barco tamén para sacalo o barco dai, pero non se pudo asomar polas olas. Nesa zona, pero falámoslles dun golpe ao narcotráfico polo miúdo, no Grove. Hai un detido dun clan cun longo historial que traballaba con todo tipo de drogas, pero no rexistro apareceron tamén armas e obxectos de dudosa procedencia. No Grove falan abertamente do supermercado pola entrada e saída de xente. O que levan na man é cousa deles, din os veciños, pero ese movimento no portal foi o que fixo saltar a lebre. O consumidor final, hai moita xente que xa é drogodependiente, toxicómana, pero sí que é verdade que nestes últimos meses, por eso decidimos adiantar a fase de explotación, detectamos que iba xente tamén que era consumidor esporádica e incluso xóvenes. Golpe policial aos rexitos, detiveron a un dos irmáns e investigan a outro colega, movían algo de todo. Desde cocaína, heroína, hachís, marihuana. Sí, tiñan ali na zona da cociña principalmente, na encimera, tiñan un pequeno laboratorio, por así decirlo, onde se notaba que era onde manipulaban e facían as doses.
Son xente perigosa e, de feito, na casa tiñan 2 machetes, un revólver e unha pistola de aire comprimido e unha guitarra vermella que non era para facer música. Suponse que chegou ali como moeda de troco. A guitarra coincidiu como anécdota que sí que sospeitábamos que podía ser un efecto sustraído e coincide que xa no día de onte localizamos o seu propietario e os toxicómanos ou xente drogodependente cando non tiña cartos utilizaba obxetos posiblemente sustraídos a modo de pago. A operación coincidiu co afundimento no Grove do bateeiro que supostamente ia suministrar un narcosubmarino, pero non parece que garden relación. A Garda Civil levaba detrás dos roxitos máis dun ano. Veciños do centro de Lugo están fartos dos danos no pavimento da recén estreada peonalización. Soportaron 3 anos, os 3 anos que duraron as obras. Cando xa pensaban que isto rematara, o pavimento volve levantarse. Así está o pavimento do centro histórico de Lugo tan só uns meses despois de rematar as obras de peonalización. Rompe o paso dos vehículos e supón un perigo para os viandantes. Bueno, yo tengo una niña y cuando paso con el coche a veces se desestabiliza un poco, porque hay algunos baches que sí son un poco profundos. É peligroso porque se cae a xente. Está moi peligroso, que hai maiores que podrían hacerse mucho daño. Que tan ben arreglado non estaba, senón non volvería a pasar. Sí, claro. E moi peligroso, además. E con lo que llueve. Hai lousas levantadas en prácticamente todas as rúas e prazas que foron renovadas. Penso que este pavimento non aguanta a presión que fan os coches ao pasar. Entón, pois, se cortaran o tráfico e a xente cae. Hai moita xente que cae habitualmente que tropeza. Que nós temos aquí un despacho justo aí de abogados e venos moita xente por eso. Nalgúnas rúas xa foron reparadas e noutras, como a esta, xunto á porta de San Fernando, optouse por colocar unhas planchas que empeoran a situación. A súa reparación comezará o mércores e mentres duren as obras, pecharase o tráfico este acceso. Os veciños non durmen ao paso dos vehículos polas planchas, fan moito ruido e estamos desesperados porque nos parece que estamos comenzando como hai 3 anos outra vez coas molestias das obras. Desde a Asociación de Veciños din que xa advertiran da fragilidade deste tipo de pavimento e exixenlle ao Concello unha solución urxente. En breve, o centro será zona de baixas emisións. Aquí é unha zona peonil, pero os vehículos teñen que pasar, hai residentes, hai 3 aparcadoiros, hai colexios, sanatorios, ten que pasar tráfico. Creemos que non é axeitado e iso é o que nos preocupa. Nos preocupa que sexa unha hipoteca para a cidade de estar sempre tendo que reparar. Máis de 10 millóns de euros se destinaron ao proxecto Corazón Verde para humanizar o centro histórico da cidade. En Roma, nunha das rúas céntricas onde están as mellores tendas de luxo, a policía detivo un ladrón moi pouco convencional. É un home de case 90 anos de idade, que levaba consigo artículos sustraídos en varios negocios da zona por valor de máis de 1.100 euros. As autoridades quedaron moi sorprendidas cando viron que non era un delincuente común, senón un auténtico veterán, xa verán por qué, e experto en roubar. Javier. Si, estamos nunha das tendas de luxo onde tiveron lugar os feitos. Segundo a policía, o ladrón tiña todo moi estudiado para evitar que soaran os sensores de seguridade. Envolvía a mochila con papel de aluminio. Tiña ben estudiados os movimentos dos traballadores da tenda para roubar e sair sen que o viran. E, lóxicamente, tamén se aproveitaba da súa apariencia de home ancián, frágil, aínda que de inocente non tiña nada porque levaba décadas roubando. Era un ladrón experto que até conseguiu usar identidades falsas para realizar os seus atracos. Unha vez fíxose pasar, por exemplo, por un cidadán colombiano e outra por un yugoslavo. Grazas, Javier. En 11 días, a intelixencia artificial xerou 3 millóns de fotografías de espidos, moitas de menores. O Goberno vaille pedir á Fiscalía Xeral do Estado que investigue e persiga estes posibles delitos de violencia sexual digital que se cometen nas principais redes sociais. Queren protexer así a imaxe, a intimidade e a saúde mental de nenos e nenas. O abuso das novas tecnoloxías está mesmo a acuñar novos termos médicos. Agora témola WhatsAppite, que é o nome que se lle dá a calquera doenza asociada a un uso excesivo do teléfono móvil. Molestias cervicais, inflamación de tendóns e dor en dedos, pulsos e espalda.
son algunhas das doenzas asociadas coa WhatsAppite, a nova enfermidade asociada ao uso excesivo do teléfono móvil, e afecta a xente cada vez máis nova. O móvil cada vez nos fai estar coa cabeza máis adelantada, e os ombros tamén fai que se nos vayan pa diante, e o que fai é sobrecargar toda a musculatura cervical. Prevenilo é ben fácil. Deixar de mirar o móvil de seguido, correxir a postura e moverse máis. É un instrumento que necesitamos, pero creo que hai que baixar un pouco marchas, porque sí que é verdade que moita xente co pulgar ou muñeca pode ter problemas. Yo no soy tampoco mucho de WhatsAppitis, yo soy más bien de trabajitis. O sea, que estoy como enviando correos y haciendo cosas relacionadas con mi trabajo. A WhatsAppite tamén pode ter connotacións psicolóxicas. Hai xente con nomofobia do móvil que é o pánico a sair da casa sen o teléfono, ou con vibransiedade, que son os que creen ter recibido unha comunicación. Pero a medio prazo, os máis comuns van ser os problemas físicos. Todos estamos así, con dolor de cuello, con la mirada abajo, sin reconocer a nadie por la calle. Yo creo que sí, es un problema real. Estamos a martes de Entroido e comeza a conta atrás pro enterro da sardiña, pero aínda quedan algunhas citas para aproveitar o carnaval. Unha delas témola na Coruña, onde hoxe os protagonistas, Demetrio, son os choqueiros. Os choqueiros, pero hoxe máis que nunca as choqueiras, porque de feito hoxe a homenaxe para as toliñas, que son Begoña e Isabel, que son dúas choqueiras de Monte Alto e que hoxe tamén xa poden presumir de ter esa placa co seu nome nese paseo xa de choqueiros e choqueiras daqui de Coruña. Aquí celebrase o Entroido, xa ven vostedes, este agora mesmo é o ambiente que hai polas rúas preparándose para o que agarda para as próximas horas, porque pola tarde terá lugar ese desfile. Trátase de sair á rúa, de poñerse o primeiro que atopes pola casa e disfrutar. É un espírito, unha forma moi particular de celebrar este Entroido, día grande de Entroido en todo Galicia, día grande da Entroido aquí na cidade da Coruña, día dos choqueiros e das choqueiras, hoxe especialmente para as toliñas. Moito ambiente na Coruña nestes momentos, do entroido urbano ao rural. Achegámonos a unha desas vilas na provincia de Ourense onde levan esperando este día durante todo o ano, Laura. Si, non é outra que Manzaneda. Aquí, efectivamente, o día grande da festa é o martes de Entroido. Hoxe celébrase a ronda de folións na vila, os que cos seus bombos e aixadas marcan o ritmo para que as máscaras, as protagonistas da festa, amosen a súa danza hipnótica, xirando case sen descanso. Sinal de identidade para a súa veciñanza, o de Manzaneda é un dos entroidos máis tradicionais da provincia. Breve, vale. Na parroquia de San Martiño. Mira só a afluencia que case quedaron sen viño. Antes de entrar na vila, os folións piden permiso para desfilaren. Permiso xa o tedes, non tedes máis que empezar. A ronda de folións de Manzaneda acoden os daqui, os da contorna, bombos, tambores, chocas. É imposible non entrar no día grande desde Entroido de sempre, que non houbo que recuperar porque sempre se fixo así. É o noso, o que nos gusta aquí de toda a vida, estamos encantados, vindo a axudar aquí a tocar o bombo un pouco. Acoden sen falta os de máis idade e os de menos. As máscaras son as protagonistas, unha figura colorida con puchos que poden chegar a medir 1 metro. En especial o que ten a máscara de Manzaneda é o baile que ten, non? É o feito de xirar sobre o seu eixe. É algo especial e único. É algo que hai que vivilo para sentirlo. Non levo bailando xa 2 anos, ainda que baila de pequena, pero creo que ela leva bailando xa desde ben pequena. E, bueno, para nós é un orgullo representar o noso pueblo. Aínda máis, hai quen di que este é o mellor día do ano. Nos emociona, se nos pon a piel de pita, vamos, non máis velos. En Manzaneda tamén teñen visitas. Acoden dos concellos lindeiros e aquí vemos entrando os boteiros de Vilariño de Conso.
E neste martes de Entroido temos vento do suroeste, por iso o ceo está tan toldado tanto en Ourense como tamén en zonas da Coruña, con temperaturas que arestora están en torno aos 15 graus, e precisamente no litoral da Coruña en aviso ata as 9 da noite por mor do ese mar combinado, ondas de mar de fondo, xunto coa intensidade dese vento do suroeste que soplará con forza 7. Ademais, ese vento gañará intensidade co avance das horas, sobre todo na zona da Mariña, no noroeste da Coruña, oeste desta mesma provincia, con refachos superiores aos 80 km por hora, nunha xornada marcada polas nubes, con apertura de claros máis probables no leste e no norte, e esas precipitacións que poden afectar sobre todo a marxe máis occidental de Galicia. Así, todas as precipitacións de hoxe serán intermitentes e febles. Botamos unha ollada ao carnaval polo mundo. Este pode que non sexa o máis divertido, nin o máis salvaxe, nin o máis populoso, pero sí o máis elegante, o de Venecia. Os seus sofisticados traxes e máscaras imitan o vestiario do século XVII, aínda que o seu carnaval é uns séculos anterior. As localizacións da Praza de San Marcos e os canais venecianos completan unha estampa inimitable. E entre tanto carnaval, botan algún en falta? Correcto, o de Río de Xaneiro, por suposto. Con el quedan a falta de que adames galáns, choqueiros, cigarróns, peliqueiros, boteiros, pantallas e demais familia boten o resto esta tarde en vilas e cidades de Galicia con permiso do tempo. En Río, que disto saben chinés, se chove que chova. Eles están contentos enchendo a rebosar o Sambódromo. Feliz tarde de Entroido. Ata mañá.